A eclipse total do 12 de agosto vai ser unha boa ocasión para que a comunidade científica teña máis datos sobre como lles afecta este fenómeno aos animais. Sábese que algúns adoptan hábitos nocturnos, mentres que outros amosan sinais de medo. A comunidade científica explica que moitas especies reaccionan con confusión ante a escuridade súpeta provocada por un eclipse total de sol. Como explica a veterinaria Xeana Costas, os cans e os gatos poden asustarse pola alteración inesperada do seu horario. Sí que se coñece que o que máis pode afectar o comportamento, desorientación polo ritmo circadiano, é dicir, o aumento da escuridade, a reducción de luz, en certa medida, depende da intensidade que sexa, pois pode confundir os animais e incluso asustarse. Sábese por eclipses anteriores noutros lugares que algunhas especies cambian a súa conduta e interrompen a súa actividade diurna. Por exemplo, animais de granxa como as vacas volven á corte a medida que empeza a escurecer. Tamén as aves e os paxaros regresan antes aos seus niños. Certas especies máis sensibles, como poden ser algunhas aves, que pode afectar a orientación e cousiñas así, vense máis afectadas por este tipo de cambio. A eclipse total de sol do vindeiro 12 de agosto será unha boa oportunidade para que a comunidade científica recolla máis datos sobre como inflúe este fenómeno no comportamento